pues todos aquí honrando a memoria de Yoso, que un poquinho máis alto, vale. Está un poquinho a voz tocada, pero bueno, por intentar. Nada, decía gracias. Para min é verdadeiramente unha honra participar neste acto de proclamación de Yoso como Valdeorres Ilustre. Penso que é moi atinado o que fixestes a través do Estudo Valdeorreses, porque penso que se os desta comarca non exalzamos e poñemos en valor o que temos na nosa comarca, que non vai facer, non? Bueno, pues entonces por eso creo que estemos hoxe aquí reunidos, xente que de alguna maneira coñecemos a través da súa obra ou personalmente a Yoso, pues creo que é moi importante. Quero agradecer tamén á familia de Yoso por terme convidado, en especial a Manuela pola súa chamada. E cando ela me preguntaba que podía eu, decía que fixera un pouco que me parecera, eu creía que podía aportar un pouco o que eu me dedico, non? Que é o tema da antropoloxía e sobre todo na parte da etnografía. Porque eu quero destacar o valor para o estudo etnográfico desta comarca o que é a obra de Yoso, tanto na súa pintura, cando nos deixaba imaxes de escenas segando erva, as vacas, os bombeiros, e bueno, todas esas cousas que nos falan un pouco da idiosincrasia da xente desta terra e do constitucionario local, e tamén na súa obra, non? Como nos vai relatando diferentes aspectos, diferentes pasaxes que son moi importantes e que os que nos dedicamos a isto nos axudan moito a estudiar como era a nosa, como foi a nosa vida na época en que lle tocou vivir a Yoso e como a deixou preparada para que nos a podamos estudiar e estemos documentados para seguir afondando e facendo diferentes publicacións.